Benvidas e benvidos ao Obradoiro de Monicreques Fálame. Os materiais: un calcetín, un anaco de goma escuma, un cortador, pegamento de contacto, rotuladores, unha pelota de ping-pong, tesoiras, un pedazo de papel que leva pintados 2 puntos negros, cartolina vermella na que debuxamos unha lingua, la da cor que queirades. Nós imos utilizar 2 cores. Comezamos. Recortamos a goma escuma. Viramos o calcetín e nel pegamos a goma escuma. Volvemos darlle a volta ao calcetín de xeito que quede a goma escuma dentro. Metemos a man e o noso monicreque case ten vida. A seguir, recortamos os puntos negros. E agora a lingua. Collemos a pelota de ping-pong e partímola a metade. Coidado, o cortador debe manexalo unha persoa adulta. Aquí poñede moita atención, porque imos pegar os ollos. Observade como se fai. Deixade secar 5 minutos. De seguido, xiramos o calcetín de xeito que os ollos queden boca abaixo. Pegamos a lingua. Deixamos secar 3 minutos. Volvemos aos ollos, porque imos pegar as pupilas. Metede a man. Veredes que pasa. Xa case está vivo ou viva. Faltanlle
o pelo e as cellas. Collede unha parte do novelo de la da cor que queirades e prestade moita atención. Ese será o pelo. E agora cortamos as cellas. Pegamos o pelo entre os ollos. E as cellas enriba dos ollos. Xa temos o noso monicreque. Preséntovos a Xaquina a calcetina. Como manipular o noso monicreque. Primeiro, a mirada. Cara a un lado, ao fronte, cara ao outro lado. Arriba. Abaixo. De seguido, como mover o noso monicreque. Camiñamos. Corremos. E brincamos. E por último, imos ver como fala Xaquina.